Unha das vilas da nosa contorna pola que transitan máis peregrinos é Caldas de Reis, un municipio rural no que a natureza cobra gran importancia. Conscientes da gran riqueza natural da súa vila, dous veciños crearon Verde Ciclos, un punto de aluguer de bicicletas de montaña co que poder percorrer todos os espazos de Caldas. A gran novidade da súa empresa é que os vehículos veñen equipados co sistema Pedalec. Que é un sistema de asistencia ao pedaleo, o sea, non é unha moto, ti tes que pedalear sempre, non é darlle o puño como unha moto e tal, ti tes que pedalear e según pois o esforzo que queiras realizar, máis ou menos, tes un sistema de axuda ao pedaleo. Pero se ti non pedaleas, a bici non se move. O sistema tamén se detén ao pasar dos 25 km/h ou ao pulsar o freo. Esta tecnoloxía utiliza baterías eléctricas, fomentando un medio de desplazamento ecolóxico e saudable. Trátase diso, que a xente se anime pois, a disfrutar do entorno e nada, as bicis teñen unha batería que se carga ou enganchalas na bancada, bueno, pois con electricidade, e o que se trata diso, de que a xente se anime a moverse en bicicleta. As bicicletas alúganse a través da aplicación de Verde Ciclos, aínda que as reservas poden facerse previamente na web da compañía. Dende a empresa recomendan 3 rutas para gozar do seu uso: a Vía Verde do Salnés, a contorna das Fervenzas de Caldas ou o camiño portugués ata Padrón, vila na que é posible deixar as bicicletas nos albergues ou na praza da igrexa. Van por bloques de horas, 3 horas, 6 horas, 12 horas, ou temos unha posibilidade tamén pensada sobre todo pos peregrinos que queiran ir ata Padrón. Poden recollela aquí e deixala en Padrón. Logo nós recolleríamos a bicicleta e cando a bicicleta volve, dase por finalizado o contrato. Verde Ciclos preséntase como unha gran opción para gozar de toda a contorna natural de Caldas, pero tamén como unha alternativa para facer o camiño portugués, incluso se aparece o cansanzo e as dores propias do percorrido. Xa se nos deron casos onte mesmo unha rapaza de Holanda, de Ámsterdam, que tiña a rodilla fastidiada e non quería nin coller un bus, nin parar o camiño. Isto, pois, brindoulle a posibilidade de seguir. A empresa leva funcionando 3 semanas e polo de agora está tendo unha gran acollida, especialmente durante a Semana Santa. Os interesados en gozar cos vehículos de Verde Ciclos só teñen que descargarse a aplicación, rexistrarse e achegarse a recoller a bicicleta na rúa Don Carlos García Ballón de Caldas.